Temos un porto de artes menores, entonces básicamente traballamos casi todas as especies que hai aquí na costa. Cada especie ten a súa arte que vai destinada a esa especie. Non collemos todo o que pasa polo fondo. Andamos recollendo o lixo e limpando a playa e todo, para que todos teña ben para poder vir mariscar e que o produto sea bon e de calidad. E na etiqueta do peixe vai o número do barco, co seu código, as súas marcas externas, de onde é, non hai maneira de engañalo. Entón, sigues unha trazabilidade exacta. Chega do mar, así fan a pesada, xa o poñen á venta, eu compro e traigo para a pescadería, xa non manipula nai demás. Mariñeiro, lonja, pesquedeira e restaurante. O sea que é un luxo ter este produto aquí tan cerca, vamos.